Semana en Galegos no Mundo viaxamos ao norte de Italia para descubrir un dos segredos mellor gardados do país, Turín, unha cidade industrial, pero que, como podedes observar, está chea de arte e de historia. A que foi a primeira capital de Italia está situada ao pé dos Alpes e nós imos descubrila da man dos galegos que viven aquí. Esta semana en Galegos no Mundo, benvidos a Turín. Aquí é a iglesia donde está a copia da Síndone, ou sea, da sábana santa. En xeral, os italianos son moi abertos, moi como familiares, moi acollentes. Deste punto, Umberto Eco, que é autor do Nome da Rosa, creou o seu libro. Desde aquí temos unhas vistas espectaculares. Hemos llegado al borgo medievale. Es como si fuera la reconstrucción, la reproducción de lo que sería la vida dentro de las murallas del castillo. Aí xa está o meu marido, está esperando no lugar onde nos coñecimos. Ah, sí? Sí, nos conocímonos aquí traballando. Un día el trouxo unha camiseta dun perriño que dicía "Non me abandones". Ah. María Antonia é de Rubiá, en Ourense, e leva case 43 anos en Italia. Con ela visitaremos a famosa Saba Santa de Turín e o mercado ao aire libre máis grande de Europa, o mercado de Porta Palazzo. Bos días, Toñita. Buenos días, pero que alegría ver os galegos da miña terra. Que emoción, podo darvos un bico? Claro que sí, muller. Ai, bienvenidos en Italia. Viñen no 69. Fai a cuenta, son 43 anos. 43 anos. Sí. Viñen en Italia a traballar. Tantos anos que hai que estou aquí, non é que viñen a divertirme porque non había diñeiro. Viñen a traballar en Milán e traballei 12 anos e alí conocen o meu marido actual, que me casei, el encontrou o traballo aquí e vivo aquí en Turín. Vou a presentarvos a miña filla que, bueno, despois tamén teño un fillo e xa vos presentarei máis tarde. Hola, Esta é a miña filla, eh? Cielo. Bos días. Buenos días, Tiziana. Yo me llamo Tiziana, sí. Moi ben. Entendes o galego? Sí. Puedes hablarme en gallego, te Sí, entiendo. porque ti naciches aquí, non? Sí, nací aquí, estudié aquí y vamos, llevo aquí desde siempre, pero como desde pequeñita siempre pasábamos veranos enteros en el pueblo de mi madre en Galicia, pues he tenido la suerte de aprender el castellano y de entender el gallego. Onde estamos agora mesmo? Estamos na Plaza Castello. É a plaza, non digo máis grande, pero moi importante de Turín, donde están moitos edificios importantes, donde está o teatro, mira, como veis alí, Palacio o Palacio Real. Real, aquí é a iglesia donde está a copia da Síndone, ou sea, da sábana santa de lino que envolveu a Jesús, no? Sí. Cuando morreu. La original solo se ve cada 10 años. El último año que pudimos verla fue en el 2010. Y ahora para la gente que quiera ver lo que es, han hecho una copia que tienen todos los días disponible. ¿Vamos Sí. dentro? Sí. Vamos dentro. Ok. Venga. Esta es la copia de la Sábana Santa. La original es un poquito más grande, son 4 metros y algo por 1 metro. En la parte central se puede ver la cara por el lado derecho y por el otro lado la parte de atrás de la cabeza, porque la sábana iba doblada por aquí. Galegos no mundo, benvenudos a Torino. Estamos no mercado máis grande de Europa. Bueno, xa será Mercado menos. abierto máis grande de Europa. Sí, o máis grande de Europa. Ten 50.000 metros cuadrados. Ahora non se ve, pero sí, esta é a superficie. E aquí encontras as cousas máis raras que podes buscar encontralas aquí. Como ves que hai tanta xente é un motivo, porque é máis económico, costan menos as cousas no mercado. Ca non no supermercado. Sobre todo os sábados, hasta a xente que vive nas afueras de Torino vén a comprar aquí. E de prezos como anda a cousa entre Italia e España? Como ves ti comparando? Eu creo que un pouco máis caro aquí en Italia, sí. Porque eu de vez en cuando pregunto aos meus familiares eilí, eles dicen os precios e digo, pois aquí é un poquiño máis caro. Fágoche un exemplo, as castañas, a min o meu primo díxome que costaba 3 euros o kilo, se recordo ben, e aquí pagamos 6 euros. Le costine a 1 euro al chilo, i finocchi a 1 euro, dai! Bueno, pues este es el reloj símbolo de la plaza, que ahora ya todos los conocen como Porta Palazzo, pero realmente esta es Plaza de la República. Y era la puerta a la ciudad. Estamos dentro, podéis ver carne, pan, dulces y también el queso, nuestro mejor queso, diría, el parmigiano, las formas. A ver, nos ibas a enseñar a alguén por aquí típico italiano, non? Sí, pues mira, yo creo que aquí mismo puedes ver algún ejemplar típico. Buongiorno. Molto elegante. Sí, o de vestir é importantísimo, Sí, eh? tú imagina, si ya para cortar la carne todo el día y sí que trabajan mucho, porque aquí el mercado es todo el día, el sábado. ¿Os apetece un café y un dulce? Sí, perfecto. Sí, que vamos a elegir uno macchiato y uno normale. Grazie. Isto que é un postre típico? Chandelier. Bueno, típico, porque estamos aquí Sí. no mercado, sí. Vamos, en general, sí, que los dulces están muy ricos, los helados, aunque no sea temporada de helados, pero son artesanales, muy ricos. Che faceva el manoval alla viscosa. Olè! Pois agora vou a presentarvos o meu fillo, que nos está esperando. E si conoceis toda a familia. Hola. Hola, mami. A novia do meu fillo. Hola. Hola. Que tal? Hola, Fabio. Fabio. E va, sexa o meu fillo. E o teu fillo. Claro. Como te chamas? Antonio. Ah, Antonio. Ah, chámaste Toño, como eu. Toño. Bueno, Antonio, como eu. pero me llama Antonio. Soy contenta deles. Sí, Sí, e moito. contenta cos noivos. Tamén, moito. Sí. Moito, sí. Parécense moito aos meus fillos. Na maneira de facer, na educación, Sí, que sobre vexo que me queren. Sí. E eu lle quero a eles tamén, lógicamente. Como se di sogra en italiano? Suocera. Suocera. Sí, pero suocera en italiano. Non soa ben. No, non sona ben. Ten a lengua de sogra, dicen, a lingua di suocera. Problemas. Moi ben pois veña, pois imos cara aos coches. Pois ala, vamos. Por aquí. Xa chegamos a casa, sí. Pero alí está xa o meu marido que vigila, eh? Buonasera. Ciao. Dicille a ver se ten a comida pronta. A comida? Sí. Todo listo. preparado. Se puede. Permiso. Adelante. Preparache a comida. Hola. Tutto pronto. Hola. Ahora este é o meu marido. Ah, que tal? Como está? Bien, bien. Mucho gusto. Grazie, encantado. Contanos como vos coñecestes. En Milán. Empecé a traballar como niñera nunha familia a que lle quero moito esta familia. El facía o carabinero en Milán. Conocémonos así. E me gustaba moito bailar, pero iba sempre a bailar cunha amiga que tiña alí do meu pueblo, e nunca encontraba unha persona que soupera bailar ben o paso doble e estes bailes que a mí me gustan. Un día, finalmente, chegou el moi distinto, moi que non che digo. Distinguido. Tanto, en tanto que estaba sentada, e faime. Eu levanteime ben lista e fun a bailar. Fun a bailar e bailaba que era unha maravilla. Sí. Cando se acabou, dixen á miña amiga, eu xa encontrei o meu. E non o deixo, porque che sabe bailar de maravilla. E desde aquel día. Madre mía. M'ha fregado. Ah, Sí. Ah, visto, engañoume. Espera. Mira, esta é a lasaña. A ver, chegará? Sí. Bueno, non creo sei. que sí. Sí. Gianni, esto, cosa é esto? Sai io so. Perché per Fabio si mette a disegnare. Fabio, che? Non tes medo, non hai paura. No. Saludar a todos os meus veciños de Oublego, especialmente á familia de Quín, Tina, Lorena e Teo, que son como un irmão para min, e á familia de Toño, que para min son como irmáns. E outros dous saludos quero facer especiales para a miña amiga Divina, que a familia, e Rosa Mari. Non quixera olvidarme, pero non me olvido de naide. A todos os recordo e un abrazo fuerte a todos, a todos, a todos. Un beso para todos. Veña, pois a comer. Ale, vamos a comer logo. Vamos a comer. Moi preto de Turín están a Abadía Sacra de San Michele e o Pazo de Stupinigi, dúas xoias da arquitectura italiana que nós imos visitar con Trinidad. Hola, Toño. Bos días, Trini. Bos días, bos días. Benvidos a Turín. Eu son de Vigo, de Vigo. Canto tempo levas aquí? Casi 12 anos. <laughs> Moitos. E a que te dedicas? A ensinanza. A ensinanza e fago anche a traductora, però in particular a ensinanza. E que ensinas? Ensino lingua española, lingua e literatura española. Ah, sí? Sí. E como viñeches para aquí? Porque eu tiña unha amiga da infancia, Federica, e agora lei andaba sempre a Santiago ou a Vigo e eu dixen, va, vado eu da casa tua. Perché facevo filoloxía italiana e dixen, va, fago ano de Erasmus en Turín. E despois tamén gustoume moito. E quedaches. E quedei, e quedei. Moi ben. Mira, e onde estamos? Estamos no Parque Valentino, detrás nosa está o castelo do Valentino. Agora é a sede de arquitectura, da Universidade de Arquitectura. Que nos vas a ensinar hoxe? Os Alpes. Ah, sí? Sí. Perché eu son de Vigo, as montañas non existen, existen as montañitas. <laughs> Agora, cando vin aquí, os Alpes impresionáronme moitísimo. Bueno, Trini, entón onde estamos? Chegamos ao lugar dove te quería traer, que era a Sacra de San Michele ou Chiusa di San Michele, que é máis famosa por ser o lugar dove se rodou a película O nome da rosa, perché rodarse tomáronse algunhas imaxes do monasterio e deste punto Umberto Eco, que é autor do Nome da Rosa, creou o seu libro. Estamos xa na primeira parte da zona montañosa dos Alpes. Este mosteiro é o símbolo do Piamonte. Na alta Edad Media, o seu poder, a súa influencia chegaba aos Pirineos, á zona catalana. Este mosteiro vese desde Turín, que Turín está a 42 quilómetros. Entramos no mosteiro? Sí, entramos. Aproveitaron a cima da montaña para crear a base do mosteiro. Son moitas escaleiras, eh? Ah, sí. Para celulitis, perfecto. Nos contabas que estás embarazada, non? Estou embarazada, sí. Sí? Non é unha primicia porque os meus pais xa o saben. <laughs> Sí, pois noraboa, eh? Sí, é o meu primeiro fillo. Algunhas personas me dixeron finalmente <laughs> a 37 anos Pois estás casada aquí e o teu marido de onde? De Calabria, do sur de Italia. Moi ben. Coñecino cando vin a facer o ano de Erasmus, é unha cousa <laughs> levou a outra. Cando estamos en xullo, agosto, esta roca resbala perché suda. E as escaleiras e a roca son mortales. Estas dúas columnas son bastante interesantes porque representan os 12 signos do zodíaco. Son interesantes tamén os capiteis, eh? Os capiteis. Esta parte que vemos aquí, estas escaleiras, son a única cousa nova que se construíu para protexer a sacra, para que non caíra, porque encontrámonos en unha zona bastante sísmica e no século XIX a sacra estaba bastante en mal estado. Despacio. E agora chegamos ao mirador da Sacra de San Michele. Desde aquí temos unhas vistas espectaculares. Al menos a min gústame moitísimo. Son increíbles. Sí, vemos que en Piemonte xa nevou. Pero algunhas destas montañas son o que aquí se llaman glaciares perennes. Están sempre nevados, <laughs> sempre cobertos de neve. Neste mosteiro teño unha biblioteca como a de a película de O nome da Rosa. No. A biblioteca é moi pequena, é moi pequena. Exaxerando, eu creo que había podía haber seis mesas. Exaxerando, eh. A película de O nome da Rosa con Sean Connery, no, é totalmente unha mentira. Pensade que unha biblioteca grande no 900, no ano 1000, 20, 30 libros eran moitos. Sí. E de que se facían os pergaminos? Da pel das vacas, a terneira. A canto daba unha terneira? Depende un po do tamaño do libro. Se era un libro pequeno, daba máis páxinas. E cando un vai ao museo da Catedral de Santiago de Compostela, vemos aqueles libros enormes, pensade que realmente non daba para nada a vaca. Que facemos agora, Trini? Ahora vamos a comer a un típico restaurante da montaña. En concreto é aquel que vemos que temos de frente, dove está o fumo. Vamos. Esta vecchia locanda, este restaurante típico do posto. Vaya pinta que ten eso. Sí, in Italia chámase antipasti, son os entremeses. Este plato é carne cruda, battuta. Non se sente que é carne cruda, é realmente boa. Este é o segundo que elexín, que é carne de xabarín. Vaya presentación, non? Sí, no, a presentación é fantástica. Fantástica. Cunha torre un pouco como se estivésemos na Sacra, eh? <laughs> Sí. Ah, os Alpes e despois o plato do xabarín ca purea, no puré, purea, sí. Chámase. Pois nada. Estamos xa de volta en Turín, pero fíxenme parar aquí na Palazzina di Caccia di Stupinigi, perché é unha das xoias do barroco de Torino. De quen era este palacio? De Vittorio Amadeo II. E viña solamente o duque, a duquesa quedaba en Turín. E que viña a facer aquí? A cazar cervos. Pero es que era como unha cabaña de cazadores. Sí. Ti es experta en Saboia, non? Sí, eu fixen o doutorado sobre o tipo de lingua que usaban, que se falaba na corte, na cortes. Ten que ser apasionante, non? Sí, é divertido. É un pouco como ler a Hola de hoxe en día. <laughs> Pero de fai 500 anos. Sí. Que bueno. Cotilleando na historia, non? Sí, un poquiño, sí. Porque se un tipo lee documentos escritos por mulleres, fálase de casamentos, de bautizos, de recetas. Ah, sí? Escríbenlle aos maridos ou ao secretario dos maridos para que envíen os cartos ou que lle compren roupa. No, é divertido, é divertente. Que bueno. Bueno, Trini, pois xa en casa de volta. Sí. Xa chegamos, xa chegamos. De novo en Turín. Mira, e a túa casa de Galicia, a botas de menos? Sí. Sí? Valadares, sí, bótoa de menos, sí. Boto de menos Valadares, o Monte Alba, as praias, o cocido, o churrasco do meu pai, que prepara a carne ao churrasco é o millorciño. No, eu son morriñenta. A min se podo cando teño un par de... Nós chegamos. Ah, esta é a túa casa. Sí. Cando podo vou, sí, se podo. Teño que dividirme un pouquiño pra xente de España e despois a do meu marido, pero se podo eu escapo sempre a España. Un pouco por a excusa dos estudios, outro pouco por o de meus pais, entón vou, cando podo vou. Sí. Foi un placer, foi Moi un ben, placer. pois veña, pois ata sempre, Trini. Gracias, chao. chao. Óscar é un estudante de xornalismo que leva case un ano en Turín. Vive con italianos, así que pode gozar de primeira man dun dos grandes alicientes de Italia, a comida. Con el tomaremos o clásico aperitivo turinés. Boas tardes, Óscar. Boas tardes, como estades? Moi ben. Son da Coruña, estudo xornalismo. Ah, moi ben. E que tal? Ben, bastante ben, Sí? bastante ben. O primeiro contacto coa cidade, que tal? Ao principio sentín un pouco como, a ver, como que tes moito medo, tipo, non sabes donde estás, e chegas con medo o idioma e todo isto, pero logo, despois dun mes, ben. E onde estamos? Que nos vas a ensinar? Agora estamos no cuadrilátero, que é a zona máis antiga de Torino, que é a máis típica estética italiana. Aquí está a Vía Garibaldi, unha das máis concorridas de Torino. Vía Que é a máis comercial. Tamén está a Vía Po, máis adiante aí. Como ves, hai certa xente de personaxes moi carismáticos. Galegos do mundo, benvenido a Torino! Oye, pero se di que Italia, que o norte de Italia é máis serio que o sur. Pois dígoche que non, eh? ¿No? O sea, sí, sempre te topas con xente que é un tosco, un ñordo. Pero en xeral os italianos son moi abertos, moi Sí? como moi familiares, moi acollentes. Agora atopámonos no monumento principal de Torino, que é a Mole Antonelliana, como podedes ver agora. Esto de aquí, precisamente, é a miña facultade. É bastante fea. Podemos dicir que é a cousa máis fea de que ten Torino. E tocoume a min. Pois digo, a primeira vez que subín aquí, dixéronme os meus compañeros de piso, que son italianos, que os estudiantes italianos se subían aquí non se licenciaban. Esta suposta maldición pódese romper se tú vas a Piazza San Carlo, lle pisas os collós a un toro que hai no chan. Ah, sí? Sí, efectivamente. Pero logo vamos alí. Por si acaso eu non podo licenciarme. Sí. Anda, anda. Como tes que facer, a ver? O que hai que facer solo é pisar. Ah, pisar. Non é como en Milano que tes que dar tres voltas. Ah, sí, en Milano tamén hai un toro. Sí, hai un toro, pero tes que dar tres xiros. Aquí solo con pisar basta. Vou vos ensinar a miña casa, que está tamén no cuadrilátero, é bastante bonita. Que vives aquí? Sí. É antigo, pero a primeira vez que viñen aquí e vin todas estas paredes todas rotas e dixen, onde carallo vou vivir? <laughs> Aquí vos ensino o meu a buca de lettere, que no Sí, o buzón de buzonciño correo. ¿No? Aí estás ti, Óscar Bayo Mirás. Aquí estou, de terceiro. Aí está. E dopo vedes que aquí normalmente os italianos teñen só un apelido, que é o do pai. Ah. Están os seus compañeros na casa agora? Sí, están agora. Ciao ragazzi. Ciao Oscar. Ciao. Ciao. Buonasera. Buonasera, buonasera. Bueno, aquí son os seus compañeiros. Perfectamente, sí. Son os meus compañeiros. Ciao, Alessia. Piacere, Simone. Ciao, io sono Andrea. Andrea. Todos son de fora de Torino, menos el, que ademais fixo Erasmus en España, en Coruña. Ah, sí? Sí, yo estuve en Coruña hace 2 años de Erasmus. Ah, sí. Sí, estudié arquitectura en la facultad aquí en Torino y estuve en la facultad de arquitectura en Coruña. ¿Y qué tal? Bien, muy bien. Sí. Sí, en Coruña se estudia más que aquí, pero bueno, sí. Pois vinde conmigo, vos enseño agora a miña habitación. Oi. Aquí está a miña habitación, como vedes é bastante amplia, aínda que haxa dúas camas, é unha sola, é individual. É bastante barato o prezo, porque normalmente soe rondar os 400, 350 o prezo das habitacións, pero eu pago 270. Como vivo con italianos, supoño que saberá. Eles saben elixir onde está onde está a chicha. Sí, claro. Bueno, pues entón marchamos para o aperitivo, Marchamos, ¿no? vamos ao aperitivo que xa é horas. Grazie mille. Buona serata. Ciao Galizia. Ciao, ciao, pace, pace dall'Italia. Pois aquí están máis Erasmus galegos. Ah, moi ben. Boas noites. Boas noites. Que tal? Como vai eso? Muy ben. Pois digo, che, o aperitivo é típico do norte de Italia e consiste no seguinte: tú pagas unha consumición que pode rondar entre os 5 e os 10 euros e tú logo podes comer todo o que te antoxe. Como é a vosa vida de Erasmus? Como toda a xente pensa. Sí? Sí, non enganamos a naide. De martes a sábado e fin de semana aquí. Carai, que ben. Fas de todo non tes tempo para aburrirte nin para perder o tempo. Nada, que un saludo para todas as nosas avoas que vexan que non pasamos fame aquí. Ah, moi ben, perfecto. Óscar, algunha cousa? Eu a miña familia e os meus cookies teño que saludalos. <laughs> Veña, pois ata sempre, pasade ben. Chao, hasta logo. Rosalía é de Cabana de Bergantiños e leva 11 anos en Turín. Bota moitísimo en falta o peixe e o marisco galego, pero a cambio goza cos xeados e o café italiano. Quedamos con ela para navegar polo río Po e dar unha volta polo centro da cidade. Hola. Hola. Hola, Rosi. Ui, hola, que rapaces máis lindos. Avanti. Que tal? Hola. Muy bien, muy bien. Es Marco, mi marido. Encantado. Nicolás, que Hola, tiene Nicolás. 5 años y medio, sí. Y esta es Lara, Hola, que Lara. tiene casi 3 años, ¿verdad? E ti, Rosi, Eh? que a nosa invitada, claro. Sí. <laughs> De onde eres ti? De Cabana de Bergantiños, de la comarca de Bergantiños. Marco es italiano de Turín, nada, ha venido un montón de veces a Cabana y, vamos, es un aficionado a A ciertas tascas gallegas donde ¿Sí? se hace el abecedario, ¿no? Las... A ver, di. Como el abecedario? Sí, a ver, di. Almejas. No, pero ameixas... Ameixas, ameixas, buey de mar y centollas y Erizos. Sí, cada vez que estás en un bar siempre hay el tablón. La tablón donde está escrito almejas, bebé, eso. Y yo le digo, bueno, empezamos el abecedario. Se empeñó en que quería hacer una canción en gallego. Yo ni le hice caso. Y se puso allí con mi cuñado, con el diccionario Xerais de Uno de sus gallego. 42 tíos. Sí, porque mi madre tiene 12 hermanos, mi padre 7, con los, me preguntó a todo quisque, ¿no? Ao final fixo a canción? Sí. Ah, pois, se nos tocas un pouquiño ahora ese tema antes de marchar, xa nos vamos encantados. Hace mucho tiempo que no toco la guitarra, ¿eh? Déixame levarte polos camiños do mar. Veña xa, non deixes que este sol enfríe. Ahora estamos en Murazzi y pues vamos al barco, que se llama el Valentino, ¿no? Nos ha tocado. Mais adiante vemos o castelo de Valentino. El aire francés viene porque María Cristina de Borbón, que era la mujer de Amedeo de Saboya, cuando se estaba construyendo, pues le dio un poco más aire, porque ella era de la familia Borbón de Francia y le dio este aire un poco más francés, sobre todo los tejados y si alguien ha ido a París, pues se ve que es muy reconocido. Dicen las malas lenguas que esta señora usaba esta residencia como para encontrarse con sus amantes y que hay toda una serie de galerías subterráneas en las que ellos se acercaban y casi llegaban al palacio sin ser vistos, claro. Y a los que no les gustaba los tiraba al pozo. Toño, hemos llegado al Borgo Medievale, que es al pasadizo. Fue construido en el 1884 como parte de la exposición de Torino. Y es una reproducción bastante fiel de varios castillos de nuestra región, del Piemonte y también del Val de Aosta, que es la región colindante. Y por lo cual veremos ahora que hay fachadas o la fuente, todas son réplicas fieles. Entón é como un pobo medieval, non? Sí, es como si fuera la vida, la reconstrucción, la reproducción de lo que sería la vida dentro de las murallas del castillo. Y al castillo se le llama la Roca. E a donde nos levas agora? Facemos un paseo por o parque e imos a Piazza San Carlo, en centro. No centro da cidade, non? Ao centro da cidade, venga. Ahora hemos llegado a la Piazza San Carlo. Y el nombre de San Carlo, que tuvo muchos otros nombres, pero viene porque se dedicó al arzobispo de Milán, que era San Carlo Borromeo, que era muy devoto a la Sacra Síndone, que es la sábana santa. Pues estamos en Vía Roma, que es la calle de las compras por excelencia. Tiene todos soportales Y es una cosa muy típica de Turín, que hay cerca de 18 kilómetros, con lo cual es fantástico hacer las compras porque aunque llueva, nieva, haga mucho sol, pues aquí estás a la sombra, no te mojas y es perfecto para quien no le gustan los centros comerciales, como a mí. Sobre todo los domingos por la tarde está así y la gente a lucirse los vestiditos que se han comprado. Así que venga, vamos a verlos, ¿no? Galegos do mundo, benvidos a Turín! Pues aquí vemos la Piazza Vittorio Veneto, es el final de los soportales, ¿no? Y a este lado está la Gran Madre de Dio. Como veis, es una iglesia que no tiene cruz. La única cruz es en esta escultura que representa la religión. Y Turín es un vértice de la magia negra con Londres y San Francisco, y también es vértice de la magia blanca. Me parece que es con Praga y Lione. Agora que facemos? Comemos ou que? Pues a mí me ha entrado hambre. Sí, ¿no? Sí. E onde comemos? Pues os va a preparar mi maridito un pulpo á feira, porque al final lo hace mejor que yo, así que ¿Sí? ¿para qué vamos a hacerlo? Sí. Pois veña, imos para lá. Venga, vamos. Hola. Ya estamos Hola. aquí. Hola. Bueno, ¿qué? Sí. ¿Este pulpo? Este pulpo está listo. Sí. Hay solo que cortarlo. Ah, perfecto. Ya sabía que más o menos llegáis a esta hora y así lo cociné un poco más, porque esto no son los pulpos de ahí. Así que hay que cocinarlo más. Es que el pulpo que hay ahí en Galicia no lo hay en ningún otro sitio del mundo, yo creo. Ves que es un poco más duro de lo que están ahí. Que por certo, Rosi, non dixeches en que traballas. Ah, no, pues trabajo en una empresa de telecomunicaciones americana, se llama ATT, y nada, trabajo en el departamento de finanzas. Y pero sobre todo hago de madre. ¡Ey, qué mimosita que te has puesto! Bueno, pues xa temos listo, non? Sí. Terminamos Pues entón sí, o vídeo aquí. sí, aprovecho para saludar, un Claro beso que muy sí. fuerte a la familia y a mis amigas de la uni, a mi comadre y un beso muy fuerte a todos los veciños de Cabana. Así que adiós. Niños, ¿queréis venir a saludar a la abuelita? Sí, adiós. Chao. Nico, fai ciao alla abuelita. Turín pode presumir de ter un importante legado artístico. Para falar deste tema, o mellor é quedar con Liliana, unha coruñesa que leva xa 10 anos en Turín e que é especialista en restauración artística. Quedamos con ela no seu lugar de traballo, o Centro Venaria Reale. Hola. Bos días, Liliana. Benvidos. Eu son da Coruña, levo aquí máis de 10 anos, casi 11. Son restauradora, son profesora de restauración de escultura aquí no Centro de Restauración de Venaria. E aquí está o centro de restauración, un dos máis importantes de Italia. Aquí temos unhas obras, unha fundación bancaria, que é la Compañía San Paulo, que estamos restaurando. Esto é o rapto das Sabinas, de Bassano, é unha das máis importantes que temos no taller. Aquí temos unha escultura da Galería Sabauda que foi limpiada con láser, todo. Sí. Esta é unha das obras que chegou de L'Aquila, a cidade onde foi o terremoto fai algúns anos. A casa, que era a casa museo, desplomouse con terremoto. Pois aquí temos outro dos cuadros da Galería Sabauda, que é de Veronese. Estamos restaurando, leva con nós bastantes anos. Por desgracia, esta maravilla vaise. Ciao. Buongiorno. Aquí están os meus alumnos. Esta é unha escultura que era do altar e da Catedral de Milán. Aquí están traballando, este é un anxo do Palazzo Madama e recuperando a policromía orixinal. Entonces, os alumnos se rompen algo, non suspenden, van á cárcel, non? Van á cárcel directamente. Esta semana saiu a sentenza dun suizo porque restauraba un castillo aquí en Turín. Os restauradores, por un fallo cunha máquina, prendeu fogo. O que máis, déronlle 3 anos de cárcel. Carai. Agora vouvos levar ao taller de restauración de arte contemporánea. E alí traballa unha rapaza galega, Sandra. Sí. As únicas estranxeiras, as dúas galegas. Sí, carai. Hola, Sandra. Hola. Que tal? Hola. Que tal? Bos días. Bos días. Ben. As dúas profesoras? Sí, están sí. Ela en escultura e eu en tela. Bueno, o sea, o equipo galego Sí. con Galician forza, eh. Power. Galician Power, sí, señora. Sí. Vale, este que é outro taller? Este taller é de arte contemporáneo e de obxectos de diseño. Este centro é punteiro, non? Entendo, porque Sí, tremendo, enorme. En tecnoloxía, sí. O sea, que sodes unhas privilexiadas. Sí. Sí. Ou o centro é privilexiado por tervos a vós. Tamén. Eso tamén. Gracias, Sandra. Nada, un placer. Un placer coñecerche. Un placer a vós. Agora imos correndo a buscar a Sebastián. Quen é Sebastián? Sebastián é o meu fillo, ten 2 anos. Imos buscalo á guardería. Pois veña. Imos. Xa chegamos ao centro. Corrimos, corrimos, pero chegamos a tempo. Este é o centro que se construíu na época barroca, os teitos de madeira pintados, moi, moi luxosos. Despois está a parte do centro que ten orixe romana. Pois xa chegamos aquí á guardería do meu fillo e todo este edificio. Antes era un convento, foi un hospital. Guau, que bonito. E isto que é? Pois aquí estamos nunha das habitacións da guardería e ten todos os estucos, todas as decoracións que non son normais, non? Sí. Aquí está. Sebastián, mi amor. Hola, este é Sebastián? Sí. Hola, Sebastián. Como stai? Ela é Lucía Lucia. Lucia, ciao. Ciao. Que é o amor do meu fillo. Ah, sí? Sí. Sempre está a chamar per Lucia. Ela é Anabel. Ciao. É unha rapaza de Barcelona. Ah, de Barcelona. Sí. Ah, bueno. Que está facendo aquí o proxecto Leonardo. Ah, que bueno. Teño a sorte de que lle fala en castelán. Claro. Sí. Galego solo lle canto cancións. Ah, bueno, pero Sí, para dormilo. Quedouse dormido, eh? Sí, dormiuse. Ben cansadísimo da guardería. Moito traballo, que. Sí. Xa chegamos, aquí vamos a comer unha pizza moi especial. Sí? Sí. Vinde, vinde. Ok. Buon appetito. Grazie. Grazie. Bueno, e que é esto? Que temos aquí? É pizza con grelos. Que dis? Sí, aquí os grelos se comen coa pizza e coa pasta. Grelos, pero Grelos, os mesmos que temos en Galicia. Sí, pero en Italia en xeral hai grelos ou é unha cousa de aquí de É unha cousa típica máis do sur, pero cos emigrantes que viñeron do sur ao norte, trouxeron esta tradición. Anda. Sí. Despois temos tamén Esto esta, é farinata, feito con fariña de garbanzos, auga e sal. Imos á igrexa, unha igrexa moi particular, e alí nos espera o meu marido. Pois xa chegamos, aí xa está o meu marido. está esperando no lugar onde nos coñecimos. Ah, sí? Sí, nos conocimos aquí traballando porque os dous. Hola. Hola. <laughs> Hola, mi amor. Mira papá. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Leo. Italiano. Sí, italiano, de Turín. E que nos estabas contando que vos coñecestes aquí? Sí, exactamente aquí, trabajando juntos. El restauraba o portón, eu restauraba as capillas e a fachada. Cada vez que entraba na igrexa tiña que pasar por onde estaba el. Ah, claro. Io la miraba a ella, ella me miraba a mí, no me hablaba. Me hablaba en plan, ¿tú qué quieres? <laughs> ¿Sí? Sí, me odiaba. ¿En serio? Sí, me odiaba. Sí. Me trataba súper mal. ¿Por qué? Porque non me gustaba. ¿No te gustaba? No. La conquistaste. Sí, no sé cómo, pero al final sí, lo conseguí. Entramos un Sí. momentiño na igrexa para Sí, ver sí. porque dentro tamén traballastes, non? Sí, é unha das igrexas máis importantes do barroco de Torino. Liliana, entón cóntanos como terminou a historia, como te conquistou? Pois un día el trouxo unha camiseta dun perriño que dicía <laughs> non me abandones. Ah. E iso gustoume. <laughs> Conmoveute, non? Conmoveume. Que listo, eh? Los italianos. Sí, este é o noso barrio e aquí chegamos ao local onde compramos, facemos a compra da semana. Aquí organizámonos os vecinos do barrio e compramos directamente aos campesiños. Ah, sí? Sí, que son todos produtos senza pesticidas, senza fertilizantes, todos sanos, son boísimos. Chega todo aquí e non, nos venimos a collelo. Ah, vale, o sea, esto non é unha tenda normal. No. Eso está. Sodes como unha cooperativa de No, veciños ou algo un así. grupo de veciños organizados para comprar directamente dos campesiños. Así os campesiños tamén ganan máis porque non teñen que pasar polos intermediarios. Nós facemos o pedido por internet, por mail, e eles prepáranos todo. Levamos a leite, hai verduras, a carne, galletas que vienen de Sicilia, Galletas. detergente, pasta, harina, paté de cebollas, este tamén é de Sicilia. Chao. Chao. Bueno, esta es una tienda de vinos y vamos a probar un vino piemontese. Do produtor ao consumidor. Por que brindamos? Pola terra. A terra galega. E por esta. Tamén, tamén. Moi ben. Bueno, pois toca despedirse. Moitísimas gracias por todo. Gracias a vos. A vosotros. Pois nada, a ver se vos vemos pronto por Galicia. Sí. Que vades con frecuencia, non? Sí, algunhas veces, sí. Moi ben. Pois veña, ata sempre. Boa viaxe, gracias. Chao. Adiós. Adiós. Dalla Spagna e la mia amica Maria che in Spagna. Olè. Saludo, un saluto per la Galizia. Tutta la Spagna, tutta la Spagna. La Galizia, Galizia. Está cayendo una gotera. Galego do mundo, bienvenido a Torino. Eu dígoche que de verdad, desde o día que me dixestes que ibais a vir, para min é unha festa, unha emoción. Que ben.